O Camiño Primitivo ten o seu día no San Froilán, dedicado este ano á defensa dos dereitos humanos. Que mellor forma de visualizar os propios dereitos humanos que unindo un camiño primitivo, un camiño que é patrimonio da humanidade, un camiño que é de todos, un camiño que non entende de nacionalidades nin de sitios de orixe. Na Praza do Camiño hai dende hoxe unha placa co texto do artigo 20 da Declaración dos Dereitos Humanos, unha iniciativa da Asociación de Solidariedade Internacional. Cuando en el 2010 nos trajo aquí el año jacobeo, nos sentimos inspirada por todas esas cosas que vivimos a través del camino primitivo. Y entonces decidimos, ¿por qué no hacer una ruta de derechos humanos honrando al camino, honrando a su gente, honrando a los peregrinos? Dende Fontiñas, a Corporación Municipal de Lugo, canda os alcaldes dos municipios que atravesan a ruta xacobea e o rexedor da capital galega, percorreron outro treito do camiño declarado Patrimonio da Humanidade ata Portamiñá. Nos sentimos corresponsables como fin de camiño, do conxunto dos camiños, especialmente o primitivo, que foi o que lle deu razón de ser o resto, e como bo porto de mar non podemos vivir sin o mar. Entón, aquí estamos en Lugo compartindo o día con a alcaldesa, co resto dos grupos da corporación e outros alcaldes, e exercendo a representación da capital do país. A carón do Centro Museográfico quedou instalada outra placa, co artigo 21. Cando xentes de outros lugares, cando xente de outros países, cando xente que levan pois, no corazón os dereitos humanos pensan nun camiño, pensan nun camiño primitivo na cidade de Lugo, evidentemente, para poñelos en valor e para que a xente que transcurre a través da provincia, que chega a Lugo, pois poda, de alguna maneira, interiorizar as seus valores do camiño, evidentemente, pois é unha valor moi positiva. Cos de Lugo son 15 os bronces instalados na ruta dos dereitos humanos entre Asturias e Galicia. Nuestra intención es que se conozca. Nosotros venimos de los Estados Unidos, somos ciudadanas norteamericanas pero nacidas en Venezuela, y con esto queremos que el camino esté presente en la vida de todas esas personas que vienen de turismo, de excursión y un poco a buscar esa espiritualidad que da el camino. O vindeiro ano colocaránse as placas que restan ata completar a 30 de artigos da Carta Universal. A música tradicional marcou o ritmo desta xornada, co camiño primitivo como protagonista. Tamén na exposición Cultura e Tradición, na que artesáns e músicos amosaron o seu traballo ao público. O que facemos no taller é unha aproximación de todos os procesos que se facían no tecido antes de chegar a tecer. E logo, con uns pequenos telares, como está facendo André, o que facemos é ensinar cal é o proceso básico de movimento no tecido. Estoy aquí con una técnica que se llama levantado das conchas, que é tradicional. Consiste en poñer un pau e enrollar o hilo nel. Cando tes unha fila destas vas apretando co peixe, que como se chama isto, así. Teares, restauración de instrumentos, obradoiros de gaitas, de percusión e unha mostra de traxe galego de mediados do século XIX. Traxes de todo o camiño, dende a Fonsagrada, que por dentro do camiño primitivo, Fonsagrada, Cádabo, Castroverde e Lugo cidade. É un traxe aldeán que a xente da aldea nesas datas pois era o mellor traxe que podía poñer, o mellor traxe que podía lucir para ir a unha feira, para ir a unha boda. Unha actividade nova no programa das patronais de Lugo que rematará mañá con moita troula aínda por diante.